tal, señoras, señores? Son as 6:29 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos na Voltas co Prato, a Voltas co Prato especial, porque estamos a venres. Iso quere dicir que despois deste programa, agora hai que estar no sofá, pero despois deste programa comeza a fin de semana, así que moitas felicidades aos que estás de fin de semana, o resto temos que traballar. En calquera caso, se aínda non nos seguís nas redes sociais, que direi ben, @a Voltas co Prato. Aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano, venres tamén, porque traballamos, é así. Receitas que cociñan dúas persoas maravillosas. Ademais, hoxe contamos coa inigualable, coa única. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Merchi Rodal. Un aplauso para eles. E preguntaredes vos, por que Cañotas fala así de Merchi? Porque, como sabedes todos e todas, os que nos vedes todas as tardes, Merchi é a deusa das tortas. Vámonos repetir para que o vexa todo Galicia ben. Merchi é a deusa das tortas. De verdade, que gusto de muller, Que aburrimiento. Que gusto de muller. E despois, como cada tarde, temos a Xulio aquí. Como estás? Mira, aplaudille unha señora, Podedelle aplaudir o resto tamén, Aplaudille. Esa señora aplaudille e arrancaron o resto detrás. Moitas gracias. Bueno, podedes supoñer que tendo aquí a nosa querida Merchi Rodal imos facer algo doce, algo para pecar nesta fin de semana, así que a ver que nos trae Maruja de Arteixo. Hola, son Maruja de Arteixo e son Alfa Lambona e gustame moito os bombóns. Gustaríame saber algunhas receitas para facer bombóns na casa sin outro problema e que me sallan ben á primeira. A ver se me fan unha receita faciliña e que eu poida levar para facerlos na casa. E darme un capricho, eso ben. Gústame con chocolate negro, mas con chocolate blanco. De licor non me gustan máis. Saludo para toda a miña familia e para todo o Arteixo. ¡Mua! Para todos, vale. Eres mi bombón de chocolate. Dai. Ven aquí, ven aquí. Pones a sentir un millón. Eres mi bombón de chocolate. Ole, con estilo, con elegancia, que se vexe que sabemos, non Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Cambiar moito de bombón, ti, Sí, pero o teu non o collo. O teu Te está rimado moito o meu bombón. Pero que dixo, Xulio Mato? Antes sempre me mirabas moi bonito. Vamos a falar de non, cociña, ahora vamos non. a falar de cociña. Maruja pedíanos bombóns, e dicían os bombóns sinxelos, fáciles. Eso de primeiras... Eso non se dá, e que salga a primeira tampouco. De primeiras é complicado, a ver. É complicado, o chocolate é moi bonito de traballar, pero sí que hai que ser un pouco conciencido de facer as cousas ben. Pero bueno, é moi bonito facelo e sobre todo é moi bonito regalar algo caseiro que fas ti e que podes compartir coas familias e coas Espera, ti vas facer bombóns caseiros? Vou facer bombóns caseiros, claro, por suposto. Dima, isto é nivel top, Xulio, a ver como superas isto. Pois moi fácil. Sí, comprándos. Claro, Porque o mellor... comprando yo son profesional. O bombón máis fácil de facer cal é? O que compras. Sempre. Claro. Sempre, Entón eu así. compros e despois con ele vou facer unha torta. Ah, vale. Unha torta que vai ter unha masa de galleta, bombón e masa de galleta. Ah, vale. E bombón e unha cremilla de chocolate. Pero que bombóns vas a Penso utilizar? que vou facer, mira, vou facer os ferreiros estes que coñecemos todos. E temos aquí outros ferreiros que son máis pequenos porque están máis concentrados. Que son os Rafael. E os Rafaelos que son os Rafael. blancos. Os Rafael que son os blancos. Bueno, pues Entón, con isto, que yo vou dedicar a miña filla maior porque lle volven loca como Sí. a min. Sí, a min tamén. E vamos facer unha torta. Unha Torta de ferreiros de chorar, Mira, de chorar. Os da Preisler. Os da Preisler. A Preisler sube o azúcar, sen problema. Déxame un. Pois, señoras, señores, facemos torta de ferreiros e facemos bombóns caseiros. No Voltas co Prato marchamos con Vamos. Xulio. Vamos alá. Como me gusta que veñas contento, Sí. No, estou contento porque é venres. Sí. Sí, e sabes por que estou... Estás reventado de traballar toda a Sabes semana. por que estou tamén moi contento? Porque xa están empezando a chegar as patacas á casa. Anda. Xa lle están chegando as patacas á xente, sí, que me falou unha das gañadoras e dixo, chegaron máis patacas, sí que moitísimas grazas. É a túa dedicatoria É a personalizada, miña dedicatoria a Mao, que mando Eso é. miña nota a Mao, moitos bicos e participar sempre nos sorteos. Por certo, Medio folio era solo, chamádenos, 664-483-419 é o teléfono do Voltas co Prato, ao que podedes chamar e ademais repartimos cartiños, Xulio, 50 euros dunha vez. E 50 da outra. Non, Voltas co Prato. Que, na televisión de Galicia. É que non me estás Perdón, atento. é que non estou atendo os huevos a ti. Mira, Vai aí a dous ovos. 150 gramos, porque está húmida, pero está boa. E 150 gramos de azúcar moído moreno, vale? Vale. Entón, ahora,
Vale, como sabedes que normalmente Mira. Xulio non recorda as cantidades porque é un home Sí, que o da memoria... sí que recordo, A sí que memoria a recordo. curto plazo lévala mal. Sí, sí Ten un que- pouco memoria de peixe. Sí que recordo as Sí, cantidades. vale, dimes. Mira, 150 de manteiga e de azúcar. Manteiga 120, pon aí. Mira, quitado o printer. Quitado o printer, dígamos o que teño aquí, vale? Facedeme caso, olvidarse do printer. Sí, ó, claro. 150 de manteiga, 150 de azúcar e 2 ovos, vale? Vale. Eso vou baixar un pouco. Isto é pa unha galleta que é a baixa de torta, que é unha galleta moi grande. Daqui vamos sacar dúas, unha para a base e outra para cubrir, vale? Vale. Porque o 150, recheo vai ir no medio, entendo, non? claro, Vale. os bombós Os van no medio. ferreiros. Os ferreiros van no medio. Entón temos, espera, vamos, déxame que me concentre a ti. Aquí. Vale, vale. 150 de azúcar e manteiga, 2 ovos e 400 de fariña. Unha cullerada de levadura en pó e nada máis. Aí xa está. E xa está. Bueno, e vámoslo decorar cun poquinho de chocolate, chocolate. e unha poquinha vainilla, vale? Pero isto Chocolate, xa é opcional. bebidas e vainilla. Eso xa Moi ben. é opcional. Estás ben? Sí. Pero eso... Eu creo que Mira, mira, mira. Está un pouco nervioso porque, No. claro, cada vez que hai un doce, unha sobremesa neste programa e ben Merchi, Xulio leva o mal, leva unha angustia por dentro todo o día. Sí. Compreinos. É unha angustia vital Que non. ten, de verdade. É unha Pero angustia estou moi vital. contento que veña Merchi, No, xa, pero non Home. tanto de que che gañe. No, non me gana sempre tampouco, Bueno, pero de vez en cando sí. Adeus a das tortas, ás veces pisa o chan. Mordalo, Como hoxe, por exemplo. Mordalo, nos fuciños ao chan. Tamén. Bueno, vamos a deixar Bueno. a Xulio Mato aquí mesturando a súa manteiga co seu azúcar e os seus ovos e imos, atención, señoras e señores, coa deusa das tortas. Irmáns, viñemos hoxe a venerar a unha misioneira da cociña. Ela é Merchi Rodal e vai nos facer bombóns caseiros. Merchi, adiante. Hola, bombón. Oh! Moi ben, empezamos moi ben. Eu quero que gañe Merchi hoxe. Veña, Merchi, dime. Mira, imos facer os bombóns neste molde, vale? Vale. E o recheo dos nosos bombóns vai a ser o recheo deses bombóns que está empregando Xulio. O ferreiro. Os ferreiro por dentro teñen praliné con chocolate. E imos facer ese praliné con chocolate. Que é o praliné? O praliné son froitos secos mesturados con caramelo. Entón, ti vas facer como un... O recheo deste Claro, bombón. un recheo dun ferreiro, pero caseiro. Sí, a ver, vamos a abrir Vámoslo cortar. este recheo de aquí. A ver se o podemos ver ben na Esto. casa. Mira, vente pa aquí. Aí o vedes, aí está o praliné. Este é o praliné. Aí. O praliné máis o froito seco. Non te movas tanto, Merchi, senón o pobre Diego... Aí, deixo aí, mira. Deixo, é que me están temblando as manxas. E por outro lado, mira, xa temos o caramelo. Acaba de dicir Diego, moveuse Merchi e Diego cámara e dixolle, por favor, por detrás, non te movas, Merchi, non te movas. A ver, entón, Fixemos o caramelo, dixe que temos o color douradiño do caramelo feito e puxen as abelás. As abelás están torradas, Ah, xa pero está aínda así as pasei un pouquiño polo forno. Vale. Porque cando quentas os froitos secos, desprenden moitos máis aromas e ben, saben despois Si tamén iso é rico. algo que facedes moito, cando vides Sí. aquí a cociñades, Begoña tamén o fai moito, cando cociña froitos secos di, despois sabe mellor. Claro. Respírase moito mellor, sabe moito máis rico. Vale, moi ben. Sí, os froitos secos, sí, aínda que veñan torrados do súper. Sí. Mira. E vale o que dá deixar así en bloque todo, co caramelo. Sí, porque despois ímolo triturar. Temos unha picadora, mira, apagamos xa, porque isto xa ten calor suficiente iso. Perfecto. Aquí ten derretendo Necesitamos- chocolate, ao baño de María. Espacio. Moi ben. Que máis necesitamos, Merchi Rodal? Poñer. Aí, vale, con moito cuidadiño porque isto é caramelo. E o caramelo queima un montón. Pois todo este entino de non escaldarme. Vale. Deixamos aí e deixamos que arrefríe. Cando arrefríe, o pasamos pola picadora. Vale. Vale. Ai, sabes a que ule? Ule a feira. Sí, as garrapiñadas. O demais, ule a feira, a festa. Sabes, a mí uleme a San Froilán, que ia todos os anos a San Froilán a Lugo. Pois isto é, son os froitos secos con azúcar, isto vai a ser despois o praliné. Deixamos que arrefríe. Ajá. Temos o chocolate negro, xa o temos derretido. Prácticamente. Todos os que fan os bombóns, os pasteleiros, atemperarían o chocolate. Sí. Que é atemperar o chocolate? Derretelo ata unha temperatura, despois enfrialo e despois volvelo a aquecer un pouquiño.
Dependendo do chocolate, van unhas temperaturas ou van outras. Ui. Pero ese é algo complicado que vamos a poñer despois, cando colguemos a receita, xa poñemos esas temperaturas dependendo do Ti chocolate. agora que eres presentadora tamén. No, pero Eu moi ben fago o que explicado. podo, fago No, o moi que ben podo. explicado. Moi ben explicado. Moi ben, moi ben. Eu aquí non temos tempo. O ideal, se temos tempo na casa, sería facelo e a temperar. Porque o chocolate queda máis crocante e máis brillante, que máis bonito. Moi ben, pois Non Merche. temos tempo. Merche, queres que chamemos a nosa convidada de hoxe? Sí, En caso, sí. sí. chamámola. Pois, Maruja. señoras e señores, que pase con nós Maruja de Arteixo. Un aplauso para ela. Hola, Maruja. Aquí veño de proba. Maruja facendo do gala do seu localismo, como a min, entrou berrando Viva Arteixo! Os meus compas. Quero berrar outra vez, podes decir. Viva Arteixo! Aí está, viva Arteixo, viva Arteixo. Moi ben, Maruja, moi ben. Bueno, Maruja ben de Arteixo, como vedes, pedíanos bombón, non? Para aprender a facer un bombón, a receita así sinxela. de Pois bombón. sí, pois sí. Son un pouco larpeira para esas cousas pasas e como a mí. daquela... Vale, entón, como dixe Xulio Mato, o bombón máis fácil de facer é o comprado, o mercado, pero nós imos dar unha volta, arrímate a don Xulio Hola, que che Maruja. vai contar. Arrímate. Hola, non te boas preocupes. tardes. Eu aconsello-te empezar por isto, vale? Moi ben. Porque así vas te familiarizando un poquinho co mundo dos bombós. Entón eu teño aquí unha base de galleta que vamos a facer unha torta de bombós. Hai unha Estes que seguro que coñeces, Os ferreiros. Sí, os ferreiros roxos. ferreiros. Entón, mira, isto vamos poñendo como queiras, vale? Estes son un poquinho máis concentrados. Pon máis deses, que me gustan máis a mí. Pon máis Sí, deses. vou poñerle todos, cañotas. No, máis deses, só. Escoita, ti o aportas ou apartas, Ou como? Estou contigo. Mira, poñemos ben destes. E o que vamos facer, mira, teño aquí unha masa de galleta, espera que acabo de E se servir aquí. che gustan outros bombóns, podes poñerlle outro. Sí, pero bueno, como estes... Xa, é que como os ferreiros hai poucos Como bombóns. estes, eh. mira, Home. é unha masa que é moi cómoda de traballar, entón vamos a dividir en dous. Sí. Pero digo, por exemplo, se che gustan os bombóns de licor ou así, que hai moita xente que lle gustan, podes O problema meter do licor tamén. o bombón de licor que isto vai ir ao forno. E se nos derrete, igual nos humedece a base. Vale. Pero calquera dos outros, sí que podemos utilizar. Vale. Entón, mira, vamos dando a forma como se fora Os da plastilina, caixa ves? tamén, os da caixa Os da vermella caixa tamén. vermella tamén. Vale. E os da caixa plateada tamén. A Tamén. caixa dourada tamén. Todos. Vale, mira, entón agora vamos cubrindo con cuidado e vamos facendo a forma da galleta. Hola. Ves? Isto vai quedar super cruxiente por fora e por dentro vai quedar todo ese chocolate. Claro, porque se vai ir derretendo, non? Claro. Tamén no fondo. E despois vamos a facer unha salsiña con esa crema de chocolate que De temos Abelá. aí, de Abelá, que tamén é moi coñecida e non lle vamos poñer nombre. Atención, porque Xulio Mato ven moi forte para gañarlle a deusa das tortas. Hombre, claro, Maruja, gañar vai a ter deusa hai que vir complicado. Vou a ter eu. Vai ter complicado. complicado, vou, vente comigo, porque- vamos a ver a Merche. Vamos a ver a Merche, que é o que quere Merche. Ai, ver. pero mira que preparado ten. Mira, porque con Merche... frutos ricos. Gracias, Sí, Maruja, sí, gracias. sí. Torrei as abelás, fixe un caramelo e agora vou trituralo todo, porque vou facer Ajá. praliné, que é realmente praliné con chocolate o recheo deses bombóns que está Dos utilizando estes, Julio. Sí, señor. Sí. Entón vamos a facer eso mismo, que se Claro. chama Entón yangulla. entendo que agora o que vais facer é triturar todo isto, que é o que Sí. antes fixeches pola tixola, non? As abelás, que xa estaban, recordemos que xa estaban pasadas pola tixola. Sí, para Un pouco. coller todos os aromas. Un pouco torrada, despois fixose caramelo e agora o que vai triturar é esa mestura do caramelo coas Hasta abelás. facer unha salsiña. Entón ben, sí. pechamos aquí. Isto vai facer ruido, Maruja? Bueno, xa sei que son... Eu tamén son unha ama de casa, Sí, oye. sí, pero digo que ten pinta... No, si non o digo por ti, digo por nós, porque aquí que fagan ruido nun programa é... É un rollo. Hai que facelo, porque Vale. se é capaz de cociña... Vale, non se di queda Maruja, outra. o que diga Maruja, eu que diga Maruja. Duramos un pouquiño e despois batemos Vale, engadimos vamos o alá. demais. A ver, trituramos iso. Sí, Ves? conta sustes, Vai rápido, eh? Non é pa tanto. Vai rápido. Vamos a sacarlle todos os aceites, os froitos secos. Mima. Engadimos o resto, que xa temos sitio, Moi ben. e seguimos batendo. Va a seguir batendo. Pois voulle Sí, preguntar sí. a Maruja de Arteixo, non sei que che parece, que prefires? Bombóns caseiros da casa ou torta de ferreiro? Por agora, Por agora non provei, así que hai que decirlo despois. Entón non te molles. De momento non, primeiro habrá que probalo. Bueno, muller, pero non te enfades comigo. Para...
Sí, dalle un pouco, dalle un pouco. Dalle un pouco, que lle fai unha falta. Mírame con a cara, de momento nada, Bueno, vale. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali, despois chamámoste, vale? Pois chámame, Un aplauso para Maruja de Arteixo, que está con nós, con a Voltas con Prato. Viva Arteixo! Bueno, mira, teño que ir ao forno, cañotas. Solo un momentiño. A ver, don Xulio Mato. Solo un momentiño. Vale. Engádolle unha cullerada sopeira de aceite de xirasol para que non lle dé aroma e sigo batendo un montón. Isto é a cociña, ela ven, invade o espacio vital de Xulio. Xa está. Xogamos así. Iso é unha falta de respeto. Total, que ti non invades ao resto. Bueno, escoita, vou. Contame, creo que vai ao forno. Que antes me dixen, antes de botar a primeira capa de masa para a torta, temos que botarlle ben manteiga por ela, vale? Sí. Para que despois seamos capaces de desmoldala. Vale. Entón vamos ao forno. Imos ao forno con Xulio Mato. Canto tempo? Temperatura? 170 graus, por aí uns 30 minutos, máis ou menos. 170 graus, perdón? 30 minutos. 30 minutos. Pois facemos un pouquiño de maxia televisiva con Xulio Mato. Vai facer torta de ferreiros, que ten un aspecto maravilloso e tamén os bombóns da nosa queridísima Merchi. Hoxe adozamos a mellor tarde da semana cociñando bombóns. E a quen lle debemos este planazo? Pois, polo visto, a Luís XIV, o Rei Sol. Sei que este francés tan importante foi o primeiro en probalos e logo dun par de bocados dixo moi contento. Bon, que na lingua dos veciños quere dicir rico, bobó en galego. E claro, o resto xa é historia. Por toda Europa, artesáns do chocolate empezaron a experimentar con diferentes recheos, froitos secos e chocolate. E sí, as mellores fórmulas, as máis deliciosas, son aínda agora un segredo que en moitos casos pasa de xeración en xeración. Xa despois hai uns 150 anos apareceron nos mercados as primeiras caixas de chocolate, que aínda hoxe sabedes que son un dos agasallos máis celebrados. Seguramente o factor sorpresa é parte do seu encanto. Xa o dixo Forrest Gump naquela película. A vida é como a caixa de bombóns e nunca sabes cal che pode tocar. Lembrade que estamos como a sempre en @voltascoprato. Xa nos contaredes que vos parecen as nosas receitas e propostas de hoxe. E todas van estar aí. Imos con Merchi Rodal, a deusa das tortas. Un bombón es un bombón, ella es un bombón. Es un bombón, Fixade, vos, Es mi corazón. Mira. Merche un bombón, Merche un bombón, Merche un bombón. É un bombón, Merche Rodal. Mira que guai. Hola, podese probar? Sí, proba. No, co dedo non que queda un pouco mal, non tes unha culler. A ver, veña, non? aquí. Sí. Atención, vou probalo para Liné. Isto é para Liné. De Merchi. Sinto por vos que non podes probar. Proba máis. Non. Despois non podes usar a culler para coller máis, Deberías ter collido máis. Pois sí. Pois sí. Agora, está moi rico e sabe incluso mellor que o praliné dos bombóns comprados. home, claro. A ver, Moi rico. mesturamos Moi rico. entón o praliné co chocolate. Con que Ose, chocolate? Con chocolate con leite, este Vale. de aquí. Vai a ser o recheo. A ver, Sí, vámonos mira, a vou a chegar coller por aquí. Sí, vou a coller Queres que che colle isto? Non queimará o que? non queima por arriba, non. Vale, pois veña. Vale botar aí. Au, ai. Queima? Ai, que me fa... No, fervíame o vapor. Deus. Bota. No, Veña, bota ti, eu xa teño os dedos ahora queimados. veña. De verdad. Praliné e chocolate. Isto chamase llandulla. Vale, llandulla. Como se chama? Llandulla, chamase así, pero un nome moi raro. É praliné con chocolate, vale? Para que nos entendamos. Vale. É ese mismo recheo. Yanduya! Listo. Moi ben. Ves? Mesturamos ben e temos iso de aí. Ah, pois sí que me escaldei, mira, co vapor, ves, mira. Escaldei, Isto é o recheo dos nosos bombóns, vale? Vamos a poñelo nunha manga pasteleira e a rechear, xa está. Moi ben. Pois Non ten é un máis. aspecto maravilloso, non é broma, que ten... Maruja, isto hai que facelo na casa. Maruja, isto, ainda que sexa complicado, telo que facer na casa, porque a verdade é que ten unha pinta exquisita, Vale, Maruja? Estou aprendendo. Vale, moi ben. Estou moi ben. aprendendo a bofar. Imos con Xulio Mato, a ver que nos conta o home da torta de Ferrer. Y vendrá la torta La torta de chocolate. negrita y redonda. Pensei que iba a decir a torta de Ferreiro, Si di eso xa, vamos, xa gañadísimo. Bueno, mira, un poquinho de nata líquida, vale? Isto é a salsiña Esta é unha dixes salsiña que ibas vamos a non? facer. Mira, isto é, Bueno. son 16 merendas nunha, Claro, isto vamos botando vai aí. ser a salsiña da torta que ten no forno. Recordemos que esta salsiña leva algo moi coñecido que é a crema da Velás. Eso é.
moi coñecido, a crema de Belás. E É un pouquiño de nada. que ten a Galiza o mundo inteiro Bueno, dividido vamos. entre dúas casas. Entre dúas casas. Nós non vamos dicir que casa é. No, Vale. pero eu son desta casa. Eu son desta casa, Ti és da casa de tía Esperanza. Tamén vale? é verdad, tamén é verdad. Bueno, imos coa pregunta de concurso cos primeiros 50 euros do día de hoxe. Vamos allá. Que receita fai hoxe Don Xulio Mato? Unha torta de Ferreiros. É moi sinxelo, sabedelo É moi todos, sinxelo. E ademais é unha torta que moitas veces patrocina Isabel Preisler, a de Xulio, Sí. Sale... O meu tío que é Ferreiro. Tamén. 664-483419, chamade ao voltas co prato. Que receita fai hoxe Don Xulio Mato? Torta de Ferreiros. Moi ben, eh? Mira que chocolate. Hola. Buah, é que isto, é que non se pode ser máis É o gocho forno que isto, isto, O sea, hai que sacar É o porque forno. isto está para... Atención, imos sacar do forno esa auténtica maravilla gastronómica que é a torta de Ferreiros de Xulio Mato. Vamos alá. Galicia, non te derritas, No, xa se derritiron os bombós dentro. sí. Aí vai. Hola. Mira que maravilla de torta que está. Mira. Hola. Escoita. É o sonido do triunfo. A ver se se vai. Espera, a ver se se vai. Dai. Escoitades. Pois iso é felicidade. Eso é, ven o triunfo a galope. Sí. Bueno, pero ainda non rematamos, entón agora temos que intentar sacala de aí. Que eso Como a quen? Eso é o máis difícil. No, que penso Sacala de aí. que vai sair, Vámonos deixar intentando Vamos a intentar. sacar iso. Vámonos... A ver, vamos facer dun golpe. Sí, vamos a intentar. Se A ver. faz dun golpe, vémolo. Aí está. Vale, un aplauso para Xulio. Ahora vamos a poñer outra aquí. Sacounos. Mira, ahora vamos a dar a volta. Vale. Desta maneira para non arrisgar. Moi ben. E vamos a decorar. Torta de Ferreiros de Xulio Mato, é a pregunta de concurso. Chamádenos, imos comerche Rodal mentre Xulio decora a súa torta. Vamos alá. Veña. Hola, Rodal. Hola. Que tal? Estamos recheando os bombós Hola, por que fora, a pinta capa máis de boa. fora era de chocolate negro e ahora Claro. estamos recheando co praliné con chocolate. Claro, contamos ya a xente que o primeiro que fixeches foi pintar ese molde que tes, pintalo con un pouquiño de chocolate, non? Sí. Así E por fora. agora, mira, deixamos E isto agora aquí. botou yo praliné así por riba. E ahora Isto, vamos. pechamos por aí por riba outra vez con chocolate negro, vale? É que os bombóns fanse así, son tan delicados. Hai quen nos baña, pero moito. O sea, estos son bombóns moi rápido e nada delicados, moi caseiros. Cando Vale, os vale. fan nas pastelerías é moito máis... Espectacular, non? Sí. Pero bueno, tías Ver unha traballar deusa. chocolate é algo moi bonito. Tías unha deusa. Sí, pero... As deusas falan todo ben. Bueno, deusa da casa, deusa da casa. Bueno, pero eres unha deusa. Bueno, Pinta, ponse vermella cando lle digo que é a deusa das tortas, Sí. Home, que- Tembla o pulso, sí, ponse nerviosa, en serio. Vale, tapamos con pouquiño a chocolate pouco, e non? despois teñen que refriar. Aquí sí que tens que facer magia. Canta Vale, que eres. magia, bastante magia, porque isto ten que estar frío para poder desmoldar. A golpe de Benres. A golpe de venres. Despois tes toda a fin de semana para descansar. Mira, salvoume o teléfono, non teño que facer máis. Echa así. Bueno, imos a Castro de Rei. María Jesús, que tal? Boa tarde. Hola, cañotas. Como estás? Ben, bueno, aquí son máis conocida en toda por Chus, Por Chus, vale, pois eu chamo, Sí. eu se me dis Chus, eu digo Chus. Mira, Vale. estás xusto vendo na pantalla as dúas receitas de hoxe que non sei que che parecen antes de nada. Riquísimas, vamos, teño unha pinta que te Ti mueres. és larpeira? És Sí, larpeira, perdón. Chus? Moito, Xa. moito. Ese é un problema que temos moitos e moitas, Xa. Sí, pero bueno, hai no que levar o mellor posible. É un vicio como outro calquera, Ai, sí, no, Sí, comer sí. hai que comer. Comer hai que comer, eso é así. Bueno, por 50 euriños espero que os saibas, que che quero mandar os cartos. Como se chama a receita de Don Xulio Mato? Torta de Ferreiros. Torta de Ferreiros, un aplauso, Don Xulio! Torta de Ferreiros, Moi ben, moitas gracias, Moi ben, Chus, estaba vendo esa pedazo de torta de Ferreiros que ten un aspecto maravilloso, xa veremos o rica que está. Sí. Está, eso... Buah. Xa veremos, eso di Buah. el. Chus, un bicazo enorme, moitísimas grazas por chamar, vale? Veña, Chao. chao. Chaloguiño, chao, taloguiño. Bueno, esto está che quedando precioso, Esto hai que tomar 2 pastillas para azúcar antes de probar. Para termorregular, non? Dúas. Para Pero termorregular. está... Bueno, cando me digas, vou na... Sí, vaite preparando, mentras tanto vou falar con Maruja, vale? Moi ben. Veña, arrancamos falar co público do Voltas co Prato. Vamos falar con Maruja. meu veña. amigo é Ahora aplaudir que é cando se cotita. Ahora é cando se cotita. Aí está. O meu amigo é pasteleiro. A ver, Maruja. A ver, Didi,
No, digo, podes parar de aplaudir xa. Pois ter razón. Debe ser que me encanta, por eso digo aplaudindo. Moi ben, pero quedaches aí estancada, verdad? Pois parece que sí, parece que sí. Non pasa nada, nós queremos ti igual. A ver, que che parecen as receitas os que xa viches que avanzaron un pouquiño máis? É que o mellor xa ten un aspecto que che... Bueno, pois dixo a ti que calquera delas me parece moi boa, pero este do da Ferreiro dá un pouco máis de... Eu que sei, de gracia, non sei. O caso... Tamén. Este é un señor que tamén se chama Ferreiro. Ah, vale, o señor chamase Ferreiro. Vale, por eso, claro. Por eso aí está vas comer a súa torta. Claro, vas comer a súa torta, sí. Bueno. Vale, hai na que probar, a ver que tal está. Exactamente, hai na que probar, porque sin probar nada. Tes que ser... Neutral. Imparcial. Imparcial, eso Imparcial totalmente, Pois eso vou facer. Tens que intentar ser un pouco máis imparcial que a min neste programa. Bueno, porque ti tens moita costumbre xa disto, é daquela. Vamos a dar un aplauso a Maruja que está con nós con o Voltas co Prato. Imos con Xulio Max. Veña, arranca. E aquí está o home dos Ferreiros. Xa está, pero quero que te centres no corte que ten a miña torta. Atención, vamos ver ese corte que fixo. Mira. Velo aí? Mira. Isto é unha auténtica delicia. Para non moverse do sofá. Comela e quedar ali. Comela e quedar ali. Pois, señoras e señores, un fortísimo aplauso para o deus dos Ferreiros, Xulio Max. Vamos con Merchi. Teño aí os bombóns. Atención, porque Merchi xa desmoldou, fixo maxia ela mesma, de refriamento. Están moi bonitos, dinlle un golpe así, tras, forte, así. Para que salga, mira, quedou esta aquí. Menos ese que non saiu ahora. Esa está vou decorando un pouquiño, algúns un corazón, non? Sí, algo que me salga por aí. Outros un pouquiño máis de praliné. Outro un pouquiño de chocolate. Que guai, que ben che quedaron. Quedaron bastante bonitos, Non está mal, para non ser de Ferreiro, non está mal. Bueno, é o reche de Ferreiro que fixo ela, Aún, por exemplo, podemos poñerlle aí moi ben. Un pouquiño máis de... Moi ben, moi bonito. Bueno, pois imos coa pregunta de concurso cos segundos 50 euros do día de hoxe. Atentos, señoras e señores. Como se chama a crema de recheo que fixo Merchi para os seus bombóns? Yanduja. No, a ver. Yandulla. Sí, decímolo así. Sí. Como é? Yandulla ou yanduja, venga. Yanduja, como que irades. Como sallla. Como que irades. Vale. Como que irades. 664-483-419, chamade Yandulla ou Yanduja, como que irades. Como é ese recheo? E, por suposto, pido un fortísimo aplauso para a deusa das tortas, Merchi Rodal. Un aplauso! E vamoslle pedir a Maruja que se levante e que veña a probar. Un aplauso para Maruja de Arteixo. Veña, vimos alá. A ver ahora. Estás preparada, Maruja? Non te enfades comigo, No, porque ti... eu non me enfado con ninguén. Ponte aquí. Eso me parece que non, a verdade. Eu non me enfado con ninguén. É moi difícil que eu me enfade, Tens que facer algo moi grave. O teu traballo non é para enfadarse, a verdade é que non. A verdade é que non. Ni para reventar o Se lle lomo. queres chamar traballo tamén. Hombre, algo se ten que vivir un, eu que sei. Bueno, Maruja de Arteixo, eu creo que hoxe si que é a muller máis embexada de Galicia. Agora mesmo. Embexada? Sí, porque todo o mundo quere probar isto. E iso tamén te verdade. Porque teñen as dúas unha pinta que é mi madre querida. Cando queiras, Maruja, podes probar as dúas receitas espectacular que fixeron os nosos cociñeiros e imos a muros, imos falar con Xosé. Xosé, que tal? Boa tarde. Hola, Cañotas, boas tardes. Como estás? De maravilla, mirando esos chocolates maravillosos. Claro, ti tamén serás larpeiro, non? Eu son un gran arteiro. Un gran larpeiro, bueno. Pois, outro que ten problemas como a min, que ás veces ves estas cousas e teste que cortar para non comer tanto. Non che pasa? Madriña, eso nada. A ti dache igual, bueno. Pois imos alá, por 50 euriños. Como se chama a crema que fixo Merchi para encher os seus bombóns? Yandulla. Moi ben, dixo ben! Dixo ben! Dixo ben, apláudelle, Merchi, apláudelle. Apláudelle, moi ben. Así me gusta. Bueno, Xosé, 50 euriños que van para Muros e tamén o saúdo, o garimo e os bicos do Voltas co Prato, vale? Vale, gracias. Hasta loguiño, chao. Chao, Xosé, chao. Que maravilla, Bueno, pois chegou o momento da verdade, chegou o momento de Maruja de Arteixo. Eu vou coller armaos, vale, Maruja? Calquera dos dous está maravilloso. Sí, pero... Pero vou facer a pregunta de Ai, perdón. Maruja de Arteixo. Quen gaña
ou a voltas co prato Merchi ou Xulio? Eu creo que Xuri quizás sea un dos millores, pero bueno, non quero dicir que o outro este buenísimo. Polo tanto, Xulio. Xulio Mago, gañador do día de hoxe neste Benres, coa súa torta. Oi o deus das tortas no día de hoxe. Bueno, señoras e señores, nós marchamos, queden coa actualidade coa hora galega. Lembren que o luns, como sempre, hai máis recetas aquí, ás 6:30, na Voltas co Prato. Chao.